cando falamos do clima, nos últimos tempos, sempre falamos de moitos cambios. E para iso está hoxe con nós Xavier Fonseca, que é experto en cambio climático, que ademais colabora coa USC, tamén no medio de La Voz de Galicia, para que nos digas por qué, entre outras cousas, estamos falando de neve nestes tempos, que sería normal, pero vimos o novembro máis cálido dende que ano? Pois dende 1961, de feito foi o máis cálido da serie histórica tanto da Axencia Estatal de Meteoroloxía como de Meteo Galicia, así que estamos a falar de un mes completamente atípico que tivemos, pero que, bueno, os comentaba antes, tivemos máximas por enriba de 25 grados prácticamente en toda a comunidade, pero quizáis o máis significativo foi que tivemos noites tropicais nas provincias atlánticas especialmente, entonces pois é algo completamente anormal para o mes de novembro, claro, efectivamente. Hai xente que ainda non encendeu a calefacción, Non. Xente moi rata tamén, que está, Bueno, pero aí que aguanta, mételle chaqueta. Ata aí pouquiño realmente non facía falla, non? Estabas na casa e precisamente chegaba a noite e notabas que non precisabas nin sacar o nórdico. Amigo que me pregunto, chegados a este punto no que xa vemos primeiras folerpas, esa paisaxe máis invernal que o que toca Xavier, efectivamente, volveremos a vivir algún episodio destes dunha calor atípica no que queda de inverno? Pois, sin dúbida alguna, pode ser precisamente a semana que ven. De momento vamos a centrarnos no que temos nesta semana, que afortunadamente falamos prácticamente por primeira vez do outono dun episodio de temperaturas incluso un poquinho máis baixas do normal. Temos máximas que non superan en ningún punto de Galicia os 11 grados, mínimas que además van a ir descendendo ao longo de toda a semana, así que por fin podemos falar de frío, menos mal porque a verdade é que tocaba. Decías noites tropicais, pero fixadevos no titular de ciclóns tropicais a mega secas, que é o clima máis extremo que ameaza Galicia. Xa non soa tamén ciclóns tropicais a noites tropicais. Efectivamente, este artigo publicamos na Voz de Galicia porque cando se estaba falando da Dina de Valencia, pois terrible o que sucedeu en Valencia, pero este artigo publicamos para explicar que aquí en Galicia pois tamén temos moitas ameazas, porque a nosa configuración no medio do Atlántico somos o comité de bombida de todo o que ocorre no Océano Atlántico e aquí pois temos temporais, temos secas, temos ciclóns tropicais. A imaxe que estades a ver é unha imaxe completamente histórica, é o furacán... Aquel que está á esquerda? Correcto, ese bicho non debería estar aí. Se furado, bicho aí furado que hai na esquerda. Fíxate, o ollo moi ben definido, é Ofelia... Normalmente está máis lonxe. Correcto, non, debería estar máis abaixo, é dicir, ese é un furacán Ofelia, terrible en outubro de 2017, recordamos o día dos incendios, e non debería estar tan ao norte. Que sucede? Ai, porque viu con moito vento cálido daquela, non? Quero lembrar, sí. Que sucede? Os ciclóns tropicais saen da zona de África e van cara ao Caribe, empurrados polos ventos alisios que colleu Cristóbal Colón. Que sucede? Que o Océano Atlántico tamén se está quecendo e agora mesmo que estamos vendo que estes bichos de repente viran cara ao norte e como o Océano Atlántico está máis quente, pois van aguantando o tipo cada vez máis ao norte e esta é unha imaxe que volveu un pouco todo a todo o mundo porque desafía un pouco a natureza da ciencia, verdade? Que nos di que non debería estar tan ao norte. E o certo é que esta imaxe impacta e tamén impacta saber como certas tradicións, cousas tan típicas, o mellor, como é o orballo en Galicia, decías antes que máis de 100 palabras para mencionar a chuvia, o mellor quedamos en orballo, o mellor temos que quitar unha palabra desas 100, ou, por exemplo, a época de matanza, cando lle aconsellas a xente que aínda fai matanza na casa, que evidentemente cada vez vai menos xente. Mataba con frío, claro, cando facía frío, non? Frío e seco, non? Xeada, digamos, non? Antes, históricamente, máis do 80% das casas galegas que facían matanza facíana aproveitando esa ponte da Constitución de decembro, pero é que este ano estímase que o 80% destas casas van postergar ata xaneiro porque ata ese momento non chegarán as xeadas, que é o que axuda a curar ben a carne, claro. Bueno, estamos nun contexto de quecemento global. Ao final, os fenómenos que máis van a sufrir son precisamente os fenómenos relacionados coa seca, perdón, coa xeada, coa neve e coas baixas temperaturas, o que vamos a un clima cada vez máis cálido. Entonces, que estamos a ver? Que as estacións son cada vez máis calurosas, non só o verán, tamén a primavera, o outono e o inverno, e iso está a alterar todo. Hai menos xeadas, entón, o que? Correcto, hai menos xeadas. En canto aos días de neve, ao que nos din os modelos é que non vai haber a intensidade, fixadevos en Ofelia, o que pasou fai 2 anos, a intensidade non está tan clara, pero a frecuencia sí que vamos a ter menos días de xeada, menos días de neve e menos días de, por exemplo, de vagas de frío. Mira que había boas xeadas aquí, Había boas xeadas, e habría que preguntar pola mañá que está todo branco, aquilo. E habría que preguntarlle a esa xente que está na montaña lucense pola cantidade de neve, porque seguramente aí saberán moi ben que os días, a cantidade, o espesor de neve está se reducindo drásticamente. E a humidade cambia ou non? Porque se algo ten este país é que nos papa a humedade todo, que temos que mandar aos jubilados a venidor a secar. Claro, pois esa é...
da humedad que hai. Pois Eso variou da humidade, Claro, ou non? efectivamente, é unha moi boa pregunta porque digamos que estamos nun contexto de cambio climático, de quecemento global, quécese a superficie terrestre, quécese os océanos, pero tamén se quece a atmósfera. E unha atmósfera máis cálida é unha atmósfera que pode conter máis cantidade de vapor de auga. O sea, ahora mismo estamos cunha atmósfera máis cálida. Eso quere decir, por eso o tema das neves, que se un día hai unha baixa temperatura, pero temos moita humidade na atmósfera, eso pode provocar que teñamos unha nevada moi intensa. Entón, imos a máis humidade? Correcto. O sea, é dicir, a xente moitas veces, cando ve un episodio de moita neve, di, pero a ver, non estábamos nun contexto de quecemento global, a Terra non está aumentando a súa temperatura, pero non é incompatible, porque o feito de que de repente a temperatura baixe e teñamos moita humidade, eso logo se traduce... que todo se fai como máis extremo. Correcto. Sí, episodios menos frecuentes, pero máis intensos, digamos. Falábamos do xeo das nevaradas, dese quecemento global, e unha das palabras que tamén máis se repite nos últimos tempos é a do temido desxeo, porque hai algunhas previsións, non sei se apocalípticas ou non, Xavier, que falan mesmo de que moitos dos lugares que están na costa dos países poderían acabar totalmente asolagados e cubertos pola auga. Claro, e nós os galegos somos especialmente vulnerables neste sentido, porque temos kilómetros e kilómetros de costa. Moito. Efectivamente, estamos nun contexto de quecemento global, é dicir, o océano está aumentando a súa temperatura, estáse dilatando, calquer corpo que aumenta a súa temperatura dilátese, ocupa máis espacio, pero que ademais aquí en Galicia temos que ter en conta varios factores. Un deles, que somos, como decía antes, o Comité de Benvida de todas as borrascas que pasan polo Atlántico, sabemos moi ben a xente que vive na costa que, por exemplo, eu que veño ahora da Coruña, que temos que levantar aí as dunas todos os invernos para protegernos do océano Atlántico. É dicir, temos un temporal, temos, por unha banda, o aumento do nivel do mar, os temporais atlánticos e logo as mareas. No Mediterráneo non teñen mareas, pero aquí en Galicia sabemos moi ben que temos mareas moi intensas. Os madrileños aparcan o coche na rampa e despois veñen... Efectivamente, non aprenden, ademais, todos os veráns igual. Pero podería darse o caso, por exemplo, de que nos vindeiros, non sei, 20, 30 anos, lugares como o Grove desapareceran baixo auga, por exemplo, porque este tipo de teorías existen. Efectivamente, a ver, hai que hablar de proxeccións, é dicir, en plan de escenarios. Hai escenarios máis optimistas, menos optimistas. No escenario máis pesimista, digamos, pois podería acontecer que antes de que finais de século pois tengamos que reconfigurar a costa galega e efectivamente os acantilados da Torre de Hércules poderían quedar completamente anegados, tamén o Grove pasaría a ser unha illa e a Galicia que coñecemos agora mesmo, pois sería completamente diferente. En 30 anos, que eso a nivel histórico é un suspiro. Sí, 30 anos, tampouco me atrevo eu a decir 30 anos ou un de xaneiro do 2050. Sería imposible. Sería imposible, pero é unha tendencia, Claro que podemos perder praias. Podemos perder praias, efectivamente. Praias enteiras. Correcto, pero xa non só por o feito de que está aumentando o nivel do mar, sino que, como digo, hai que coller todos os factores xuntos. Aumento do nivel do mar, mareas cada vez máis intensas tamén. Precipitacións moi intensas tamén, non sei se isto ten algo que ver, pero aínda que chove menos, cando chove, como está caendo últimamente? Claro, que, como decía antes, cando ti aumentas a media, aumentas os extremos, e iso se aplica a temperatura, pero tamén ao ciclo da auga. É dicir, que estamos a ver secas cada vez máis intensas e máis frecuentes, e logo episodios de precipitación máis intensos e cada vez máis frecuentes. Claro, máis frecuentes e non sei se máis longos. Falamos tamén de aumento de intensidade no vento, que hai moita xente agora que di agora o vento teño a sensación de que cando vou camiñando que me leva este vento. Sí. Bueno, en canto ao vento é complicado porque depende moito dunha configuración atmosférica concreta. Por exemplo, o feito de onde este a borrasca. Se unha borrasca está máis ou menos preto de Galicia, o vento vai a soplar con máis ou menos intensidade. Claus, recordamos, 2009 deixou a racha de vento máis histórica dende... Mira, aí temos unha imaxe. Bueno, pois esta imaxe de satélite da cicloxénesis explosiva. Foi no ano 2009, prácticamente o termo de cicloxénesis explosiva nin sequera coñecido. Comezou aí, sí, é certo. Sí. Efectivamente. Eso que vemos aí no Cantábrico, en riba do Cantábrico. Correcto, eso é a borrasca Klaus. Que sucedeu? Que era unha borrasca moi profunda, unha cicloxénesis explosiva, pero aquí a clave do asunto foi, fixadevos, está prácticamente rozando a costa galega. Entonces, en canto vento é onde está a borrasca. A borrasca está máis ou menos preto de Galicia. Se está máis preto, lóxicamente, os ventos máis fortes asociados ao ciclón, pois van a soprar máis fortes en riba de Galicia. Por eso, en canto vento é complicado marcar unha tendencia, porque depende de situacións moi concretas. Falando de tendencias, imos falar agora de roupa. Que nos temos que poñer estes días, que poñemos no armario?
Preparámonos para auga, preparámonos para frío. Ai, mira, vai volver a temos ata calor. menú, Pois, temos ata menú. Aquí temos unha previsión do tempo Xa é boa previsión, moi particular, a verdade, moi particular. Provincia da Coruña. Provincia da Coruña para os próximos días. Pois vamos a ver, na provincia da Coruña vamos a ter como hoxe unha xornada de ceos despesados, pero en calquera momento nos pode caer un chaparrón. Así que efectivamente as botas son unha boa idea, non como a min que hoxe levo tenis e a verdade é que non acertei. Pois evidentemente estes días soplan vento de compoñente norte, as temperaturas máis baixas pois están a registrar no norte da comunidade, así que unha boa chaquetiña, un bo xersei de Nadal, además, como pusedes aí, para E caldos de forza típico das castro, fechas, pois recomendables tamén. para comer Un caldiño, para entrar en calor. Un caldiño, creo que é perfecto esta previsión do tempo, 100% fiable. En Lugo, que nos tocaría? A ver. Pois mira, en Lugo hoxe temos un aviso de cor amarelo por espesores de neve por encima de 5 centímetros, uso de cadeas prácticamente obrigatorio na montaña lucense, como vimos, unha boa bufanda como mínimo, Frío roupa de tamén abrigo, no norte, non? moito frío, especialmente na provincia de Lugo ahora mismo se están a registrar as temperaturas máis baixas da comunidade galega e aí estamos a ver, no, que Plato de callos. Nada que non Plato de podan callos, solucionar eu os non sei callos, vos, eu claro. antes aos tomei, así Para que- comer Lugo, non? Xa se di. E, bueno, está soprando vento do nordés, eso quere decir que a humidade e o frío concéntrase no norte de Galicia. A medida que vamos baixando, o aire está un pouco máis seco, ¿no? Entonces, na provincia de Ourense e de Pontevedra, o que vemos que o ceo está máis despesado. Entonces, por exemplo, aí en Ourense perfectamente podes ir Lentes de sol. con gafas de sol perfectamente, pero claro, con bo gorro, porque estes días, o vades a notar, as mínimas van a ir descendendo. Cando se marche o sol, vai haber moitísimo frío estes días. Así que, sol, gorro, Cocido destas para datas. protegerse das baixas temperaturas. En Pontevedra vexo que E- nos libramos da chuvia, non? Parece. En Pontevedra Por hoxe causa non de- está chovendo. Hoxe non Non chove chove, na pero que tomar plato de natillas, polo que veo. É unha sopa. Unha sopa de É unha cocido. sopa de cocido. É unha sopa e, bueno, Natillas. unha chaquetiña que levar e... A chaquetiña por ser refresca, pero Claro. aínda se mantén un pouquiño sen chuvia Efectivamente, cerrada. é unhas zapatillas E normais. zapatillas de cordós. Efectivamente, eu creo que esta é unha previsión moi completa. Qué chulo o mapa, como me Y gustou. alternativas. Sí, señor. Sí, qué bonito. Esta é a Moitis- previsión que a min me gusta, para tomar nota e saber que teño que sacar do armario, que Pois senón é está un lío. claro que en todas as Sí, provincias señor. nos temos que preparar para o frío, non? Efectivamente, e para os vindeiros días, que de feito, repito, o máis importante polas noites, que ahora veñen as xeadas. Hoxe falábamos da neve, nos vindeiros días van a chegar por fin as xeadas. Xavier Fonseca, moitísimas Gracias a vos. grazas, que ben explicas todo. Moitísimas É gracias. un placer. Me he explicado, sí, sí.